Boa noite. Imos comezar para ir entrando en calor. E antes de nada, darvos as grazas pola vosa asistencia, por estar hoxe aquí nesta presentación, da que seguramente sariremos moi enriquecidos. Quero agradecer especialmente a presenza de Afonso Paz Andrade, fillo do homenaxeado, que se nos comentaba que existiría este ano. Pois ben, estamos hoxe aquí para presentar Valentín Paz Andrade, Memoria do século XX, unha publicación que este ano, ademais, vai ser tamén conmemorativa, digo ademais porque é unha reedición, vai ser conmemorativa do Día das Letras Galegas. O Día das Letras, como sabedes, comezou a celebrarse hai 50 anos, en 1963, despois de que Fernando del Riego, Gómez Román e Ferro Couselo fixeran unha proposta á Academia para recoller o latexo material de actividade intelectual galega. E, ainda estes días, podíamos escoitar outra vez a voz de Fernando del Riego, gravada, explicando o porqué da data, é dicir, como consideraron primeiro a necesidade de instituir unha data para a celebración do libro galego, por tanto, da cultura galega e do coñecemento das nosas autoras e autores, e despois, logo a man, Cantares Gallegos, que naquele ano cumpría o seu centenario de publicación, e aquela data do 17 de maio de dedicación a Murguía, que foi o que levou a esa proposta. A Real Academia Galega informaba estes días de que, entre outras cuestións, decía que asumía a data, ademais, como un dos elementos principais de normalización de nosa cultura, e que o próximo 24 de febreiro, Día de Rosalía, informarános dos actos previstos para conmemorar esta celebración deste ano, porque, como dicía ao principio, é o 50 aniversario, levamos 50 anos celebrando o Día das Letras Galegas. E, evidentemente, non vai ser unha celebración como as anteriores, sino que se vai a celebrar tamén esa trayectoria, ao mesmo tempo que se celebra o homenaxeado. E é de agradecer que se traslade, que ademais esa celebración vai estar pensada fundamentalmente para o alumnado de secundaria, é dicir, para o noso futuro. Desde o meu punto de vista, como decía xa antes, a función fundamental do Día das Letras era coñecer as autoras e os autores galegos, difundir a súa obra, por tanto, facer un labor de normalización da nosa cultura e da nosa literatura. E iso é o que imos facer hoxe. Que imos aprender, pero tamén, sobre a figura de Valentín Paz Andrade, coñecelo un pouco máis ou descubrilo, e saber cal foi o seu importante papel para Galiza. Para iso, contamos de novo en Gondomar coa presenza de Tucho Calvo, de que eu comenzaría dicindo que non por ter nacido na parte máis occidental do Atlántico, do outro lado, na costa americana, iso nunca lle impediu ter un coñecemento da nosa lingua até o punto de que cando na Coruña era alumno de González Garcés, o poeta González Garcés, fora o único da clase que soubese decir cando o profesor preguntou que eran zonchos. Lenda Rosalía, entendo. E ele foi o único que sabía. E relata, leo eu nesa entrevista que lle fai Manuel da Villaverde, que quedou sorprendido, o mozo, o neno, Tucho Calvo, quedaba sorprendido de que él, que non nacera no país, ainda que veo de moi novo, e evidentemente non por nacer en Venezuela, e menos galego, por todo o contrario, pois sorprendese de que os seus compañeiros que non naceran alá, sino aquí, e levaban desde o primeiro día de vida no país, non souberan responder a aquela pregunta. Ben, pois así, comezando con esta pequena anécdota, para que nos dea tamén un pouco a idea de quen é Tucho Calvo, pois comezamos dicindo que Tucho Calvo é escritor. E como escritor chegou a xornalista e comezou traballando en el Correo Gallego, de onde foi despedido porque no seu día exixiu que a dirección informase obxectivamente a que se lle corre exixir este tipo de cousas, naqueles tempos xa, e nos de agora, pois, xa non vamos a falar. E ele reclamou que se informara obxectivamente dun conflicto que estaba sucedendo
planteado polo entón alcalde compostelano, que era asesor xurídico da empresa, Antonio Castro, que chegou a decir este señor que Castelao non merecía ninguna conferencia. E iso, evidentemente, suscitou unha polémica e Tuchucalo dixo a súa empresa que informara efectivamente e os resultados foi que despediron. Colaborou tamén con La Región, Arriba, Opinión, Ciudadanos, Radio Francia Internacional ou El País. Desde o ano 76 estivo vencellado a La Voz de Galicia, de onde foi redactor xefe de accións especiais. Realmente, cando nos paramos como acabo de facer con Fixeneo esta semana, a realizar esta presentación, valoramos o papel de Tucho dentro de La Voz de Galicia. Porque, claro, moitas das cousas que nos chegaron a nos cheganos, non? Cheganos a Biblioteca 120, cheganos as páxinas literarias, cheganos, que me toca de preto, esa páxina da Asociación de Escritores, co escritor do mes, e, bueno, detrás desas cousas que todos disfrutamos, hai unha persoa que propón os proxectos que os leva adiante, e que neste caso, os que citei, teñen detrás a Tucho Calvo, que é un escritor e é un activista cultural no máis extenso sentido, non? Esas páxinas literarias nas que participan os lectores, polas que pasaron 31 autores consagrados, onde ele publicou O Xabaril Blanco, confesa que é unha das súas, que si ten que elixir unha das súas obras, quizás a que máis preferiría sería O Xabaril Blanco precisamente, un pouco por este motivo, non? Entendo. É dicir, porque foi unha obra que se comezou a publicar por entregas, ilustrada por Miguel Anxo Prado, que se podía descargar daquela xa, e agora andamos ainda a debates por libro electrónico, pero xa daquela se podía descargar O Xabaril Blanco en formato PDF, non? E máis cousas, non? Porque estamos falando do ano 2000, no ano 2002 relanza Golfiño, a Biblioteca Galega 120 que comentaba antes, ou a Biblioteca Galega de Clásicos Universais. Mais eu quero destacar o que tedes con vos, libros, non é calquera proxecto. Bota a andar, no ano 2002, de Manuel Tucho Calvo e de Carmela González Bo. E é unha iniciativa que é unha revista bimensual que a través unha versión do modelo de suscripción que tantos libros ten aportado no noso país desde o século XIX, que é unha revista bimensual que nos informa das novidades literarias, mas que non queda solamente niso, porque Biblos, ademais, decide editar un libro propio da colección Mandaio. E non só, porque tamén promove un premio literario entre libros, Pazos de Galiza, insólito, é insólito, é o único que existe así, de literatura galega, porque é un premio para a creación, é dicir, un autor novo presenta un proxecto, valorase o proxecto da obra que quere escribir, premiase, e o premio é unha estancia nun pazo para desenvolver ese proxecto titulado por unha persoa, un escritor de recoñecido prestixio. E isto ven sendo xa 7 anos. Hai 7 anos que ven sendo así. E agradecemos, porque iso está dando resultados sin máis que dar, non? Ben, son moitas as obras. Froito en novela, froito das lembranzas, Paes século XXI, no comezo dunha nova historia da humanidade, Astro Confín, Telúrico, Luz do Abrente, O Xabaril Blanco, Corazón entre desertos, Viaxe por Trapanando nas terras que chaman Última Esperanza, Castaña que chegou a Árbore, Gatipedro, e os ensaios. No 98, Valentín Paz Andrade, Memoria do século, no 97, Legados humanísticos de Valentín Paz Andrade, mas tamén sobre Don Camós, sobre Laxeiros, sobre Murguía, etc. Eses libros que ás veces compramos o xornal para quedarnos co libro O Día das Letras, pois algún deses libros, non? Murguía, Antón Vilafonte, Carlos Casares. Eu quería, desa entrevista, desas entrevistas que fai Manuel Vidal Villaverde, recoller 3 afirmacións que me parece que ademais ilustran a persoa que hoxe nos vai acompañar na presentación do libro do seu autor. Só os ignorantes poden desertar os fillos da riqueza do idioma propio. Di tamén, a cultura é o único capital que non nos poden quitar e os idiomas son a base. Unha vez máis, a discriminación positiva prol do galego é imprescindible porque a presión social fai necesario convencer a ninguén da importancia de falar en castelán. Tucho Calvo veu hoxe a Gondomar para presentarnos
este libro, esta longa conversa, que é unha autobiografía, pero que existe polo labor de Tucho Calvo, que enfiou a través das súas preguntas esa conversa que nos relatará, pero debeu durar anos e que se escribiu nos últimos anos da vida de Paz Andrade. Evidentemente, nesa conversa, hai nas súas vivencias políticas, culturais, empresariais, que se librou de morrer nun atentado no ano 1932, que se librou da morte tamén no ano 1936, que participou na Segunda Asamblea Nacionalista no ano 1919, que estaba no nacemento do Partido Galeguista do Hotel Madrid en Pontevedra, que escribiu un artigo sobre a morte de Castelao en la noche, ou incluso o seu papel na negociación durante a transición, formando parte, agora non me sale aquí, non a subliñei, de unha das... da comisión negociadora por unha das partes, non? Dicía Paz Andrade, respondendo ao semanario Tema sobre esta cuestión, dicía: a política é negociación. Non sei o que pode sair das reunións, pero o importante é que Galicia estea presente, que non quedemos marxinados nin acochados nos nosos todos mirando como a historia pasa por riba de nós. Dicía eu antes, imos coñecer, imos saber máis, imos descubrir a Valentín Paz Andrade, non? Vamos a descubrir cal foi o seu papel neste presente que hoxe estamos vivindo. Entón, quero ler aquí dúas citas das memorias de Jordi Pujol, que di de Paz Andrade. A pesar dun sentimento galeguista que ainda era moi feble, Paz Andrade fixo un grande servizo ao seu país mantendo vixentes os dereitos nacionais e a lembranza do Estatuto Republicano. Paz Andrade o que fixo foi preservar a legitimidade do galeguismo e da autonomía galega. Paz Andrade levaba consigo os activos do nacionalismo, do acadado nos anos 10, 20 e 30 dos mártires do 36 en defensa de Galicia, de Bóveda ou de Castelao, que rematou exiliado. Levaba a defensa da lingua galega e do estatuto aprobado nas Cortes de Montserrat en 1938. Era como dicir: eu estou aquí legitimando todos eses logros e representándoos. Paz Andrade dinos que ele propuxo o nome de Xunta de Galicia. Pensei en Reino de Galicia, que tiña antigüidade desde os suevos, pero supuxen que ia haber moita oposición e optei pola denominación que defenderon Solís e os mártires de Carral cando o levantamento de 1846. As casualidades da vida fixeron que cando neste mes de xaneiro se iniciaba o ano de celebración de Valentín Paz Andrade, morrese un seu rival político, que foi Fraga Iribarne. Fraga Iribarne desprezou a Valentín Paz Andrade como cualificativo de multimillonario. Porque non soportaba, aparte de outras cuestións, non soportaba que Valentín Paz Andrade, por exemplo, nese momento fose senador nas Cortes Constituintes e nunha candidatura da lei, no ano 1977. Supoño que neste momento Paz Andrade, xa por fin tendo oportunidade, nese lugar que eu sei que non existe, pero normalmente nos remitimos a él porque nos resistimos a morrer. Pois creo que nese lugar supoño que lle volverá a repetir algo que dixo, que deixou dito, e que é o seguinte, e con iso quero rematar esta presentación. Dirá ele, cando chega ali o señor Fraga, bamboleándose: é evidente que se do seu voto dependera, eu nunca podería estar desempeñando un mandato democrático. Quen só desempeñou cargos políticos conferidos a dedo, que títulos ten para poñer en cuestión a legitimidade da representación que os demais me confiaron? Un proceso que o movedizo Vilalbés, cando foi ministro de segunda fornada, fixo canto puido para retardar. Con tantas enerxías físicas, financeiras e mentais, é lamentável que o noso paisano as consuma na estéril tarefa de erguer cadáveres políticos. Por de pronto, o franquismo. Sistema que pretende converter en manancial que non cesa. Do manancial aproveitouse en vida do macroditador canto puido, como ninguén esquecerá. Gracias, Tucho, por estar aquí.
difícil falar despois dela, e despois de escoitala casi pensaba que debía sair para non ruborizarme, porque bueno, as súas palabras son dun desmesurado afecto en exceso eloxiosas, así que nada, de todas teño que agradecerle a todos vostedes que estén aquí acompañándonos e agradecer ao Instituto de Estudos Miñoranos que por segunda vez en pouco tempo nos dé a ocasión de presentar aquí un libro de biblos, porque hai pouco estivemos a presentar o do Conde de Gondomar, que é outra personalidade a reivindicar e da que probablemente queda moito por dicir. É desas personalidades, deses personaxes históricos que se fose de fora probablemente atenderíamos máis. Só como anécdota direi que os 3 primeiros libros que nos pediron del en biblos foron desde Inglaterra, o cual unha vez máis queda de manifesto que a figura do Conde de Gondomar interesa máis ali que aquí, pero bueno, que dimos. Presentar este libro en Gondomar pois é un pouco especial, non? Entre outras cousas porque destas situacións nas que, por exemplo, cando intento presentar a alguén, teño que dicir preséntome a min porque ao que vou a presentar xa o coñecedes de sobra. Este é un libro, Valentín Paz Andrade, A memoria do século XX. A memoria do século chamábase o libro na primeira edición que apareceu no século pasado. É un libro que naceu pois para ser outra cousa. O primeiro contacto con Valentín Paz Andrade foi para facerlle un libro entrevista nunha colección que iba a facer a editorial SEP de Vigo, con entrevistas ou pequenas biografías a persoas relevantes de Galicia. A mí encargaronme o de Valentín Paz Andrade e puxeme en contacto con el, falei con el, fixenlle unha longa entrevista en Pousanova do Mar e daquela entrevista saiu o que sería un libriño de, non sei, de 70 ou 80 páxinas que cando estivo pois amañado mandeillo para que o vise, para que o revisase e dese a súa opinión. Ao final aquela colección parouse, polo menos non chegou a sair o libro que me encargaran a min, pero, bueno, probablemente foi unha sorte porque a Valentín ou lle caín simpático ou lle gustou como escribira aquel texto que decidiu que era o momento de poñerse a facer unha cousa máis extensa, un repaso de toda a súa vida, non? Eu sempre digo, insisto moito no tema, que non son un estudoso de Valentín Paz Andrade, son simplemente un xornalista que ademais nin siquiera me atribuyo un mérito de rebuscar na súa memoria ou na súa obra. Básicamente, eu son unha disculpa neste libro, unha disculpa para que Valentín Paz Andrade fixese unhas auténticas memorias non só da súa vida, sino prácticamente unha memoria do século XX galego, non? Naturalmente, en calquera libro deste tipo, o que conta é a visión persoal. Non cabe pensar non sei, nunha objetividade extrema todas as cousas. Cando un conta
a súa vida ou cando contesta a un cuestionario ou unha entrevista, pois sempre é a visión propia. E a veces é mesmo a visión do momento que podería variar se se fixese pois un mes antes ou un mes despois. Bueno, pola miña experiencia, a verdade é que sempre se sorprende un das cousas que despois quedan aí, porque cando falabas da entrevista de Manuel Vidal, que foi basicamente con un cuestionario e desas entrevistas que dis, bueno, pues, realmente vi exactamente o que quería decir, había alguna cousa en concreto, porque me preguntaba por todo o divino e o humano, desde ETA hasta a literatura galega. Entón, bueno, había cousas que eran destas que dis así, porque senón non é o que quero dicir, e é puntualmente o que eu quixen dicir. Pero agora, ao escoitar as cousas na túa voz, chamaba a atención, decía, non sei se eu dixen, que sí que o dixen, pero como que che soa mesmo alleo, non? E claro que dixen que a cultura, por exemplo, é o único que non che poden arrebatar, pero iso porque decía a miña nai que era modista, labrega, etc., e que sempre digo moi claro que se tiña un peso había que gastalo en educar aos fillos. Entón, eu sigo pensando que esa é a clave do país e por onde habería que ir. Bueno, son unha disculpa para este libro e a disculpa para volver a publicalo agora foi facer, bueno, a marxe da oportunidade do Día das Letras Galegas, foi facer unha revisión a fondo do texto que tiña moitas grallas na edición anterior, moitos nomes trabucados. Penso que agora é unha edición moi cuidada. O índice onomástico dá idea de canta xente da historia de Galicia figura no libro, non? Con canta xente tratou Valentín e en cantas situacións estivo. Bueno, ao final este libro eu penso que foi no seu momento no centenario do nacemento de Valentín Paz Andrade, foi o primeiro toque de reivindicación dunha figura que xa en vida se sentía un pouco marxinada nos últimos anos, digamos, polo poder, polo novo poder e polas novas autoridades que estaban botando a andar a autonomía, pero que despois da súa morte, neses anos que van hasta a publicación do libro, pois caeu nun esquecemento que era en todo punto inmerecido e que, bueno, cabería estudar as razóns dese esquecemento. Con aquela edición que promoveu Isaac Díaz Pardo e bueno, que estivo nas mans de Xosé Díaz, que agora prologa este libro, con aquela edición que naturalmente contou co apoio e co cariño garamín de Alfonso e da súa nai, de Pilar Rodríguez Prado, pois, bueno, aquelo serviu para denunciar, pola miña parte, ese esquecemento, un esquecemento que, de algún modo, este ano podería salvarse cando por fin se lle dedica o Día das Letras Galegas, non? Valentín Paz Andrade, eu penso que no Día das Letras Galegas podería aportar unha situación nova fronte a outros autores que bueno,
ao mellor salientan nun campo concreto da lírica ou da narrativa ou hai naturalmente na historia do Día das Letras Galegas autores de todo tipo, pero hai nos que teñen unha obra moi reducida, outros que a teñen moi focalizada nun determinado xénero. En moitas desas situacións, eu penso que para o común dos galegos quedan como un pouco lonxe ou afastados. Eu penso que Valentín ofrece a posibilidade de sumar a quen estuden ou lean a súa poesía, a quen participen do seu ensayo, quen o estuden, en xeral, pola parte literaria, engade, ademais, unha figura que poden reivindicar outros moitos sectores da cidadanía. O mundo empresarial, que a veces pensa, eu estou todo o día loitando, día e noite, non por facer un poema, pero por manter unha empresa e non sei cantos postos de traballo, estou aquí, batallando continuamente, facerles ver que a importancia dunha poesía, a veces é difícil. Con Valentín teñen, a parte da poesía, teñen realmente a persoa que soubo ver proxectos de futuro para o país, uns saíron e outros non. Ten o abogado, ten o político que soubo estar aí durante prácticamente toda a súa vida. Está o xornalista que non se amedrentou e soubo manter a súa opinión e dar a batalla en momentos moi difíciles. Hai tamén o técnico da FAO que está na vanguarda de movimentos un pouco, digamos, ecologistas, que é unha personalidade, en definitiva, complexa, polifacética, que pode ser admirada prácticamente por todos os galegos desde perspectivas moi diferentes. En todo caso, é unha figura singular. E tamén, probablemente nesa mesma medida, e como xa apuntabas ti, un personaxe que parece predestinado a ser unha figura singular, especial na nosa historia. Esas persoas que ves que están, digamos, xogando con lume sempre, pero que non se queima, non? Que está, non o quero decir, tal como dixen esta expresión, parecería que pasaba por ali sin tocar. Non. É unha persoa que hai no momento en que se produce a guerra civil, queda marcado de forma tremenda para todos os membros da dictadura, e hai documentos terribles que fan pensar nunha época que, claro, non era a nosa, unha época en que coñecen seguramente vostedes xa eses telegramas do gobernador civil e o delegado do goberno ao rematar a guerra, que se publican no Faro de Vigo, e nos que se alude a él como un dos carniceiros, pero así como os demais se autoriza a que os indulten, expresamente se di, menos a Valentín Paz Andrade, que se salvou da nosa xustiza grazas á intervención de españoles que non merecen ser chamados españois e tal. Unha situación absolutamente tremenda, na que non só hai violencia, hai a constatación pública
desa violencia, sino que quen escriben eses telegramas din que se lle dé a publicidade, que non hai problema en que o sepa todo o mundo, que aquí o que non vai polo rego non coñeces eses telegramas. Están na página na web de Biblos están, e creo que na página de Valentín, na página oficial tamén está. É un recorte do Faro de Vigo espeluznante, non? Claro, cando antes falabas do momento en que me despiden por defender a utópica aspiración de que se sexa obxectivo nun xornal e se vean as dúas versións, cando menos, dunha cousa. Claro, estamos falando de que as declaracións de Castro, donde as dixo e que tiñan toda a lógica, focan na Coruña nunha reunión de alféreces provisionais. Claro, eu entendo que ali había que decir que Castelao non merecía para nada unha conferencia, o que pasa que aquilo soubose fora, publicaron a nota a Voz de Galicia, entón, pois creouse unha situación de repudio da repulsa por aquelas manifestacións e había toda unha campaña de recollida de firmas denunciando o tema que encabezaba Otero Pedrallo. Pero isto pasa nos anos 70, 20 anos antes as cousas eran moito máis tremendas. E aquel home predestinado supera todos eses perigos, supera antes xa o atentado que sucede en Vigo por elementos anarquistas, supera todos os problemas inherentes a andar desterrado polo país, mesmo de escapar por un aventado casino de Verín, perseguido a tiros, logo ten un accidente brutal en Lérez, do que tamén consigue sair adiante, supoño que con moitas dificultades na época. Vai a viaxe de noivos ao norte de África, cambia de avión, e o avión no que iba a vir cae, morren todos. Entón, é unha auténtica película dun home predestinado a facer un traballo importante. Claro, todo iso fai que este sexa un libro non por min, sino por ele, por a súa historia, un libro apaixonante que eu penso que se lee dun tirón, porque ademais é moi variado. Hai temas moi diversos. Son, en calquera caso, pois as vivencias dun home que eu teño que calificar de tenaz, determinado, valente, moi observador e viaxeiro, unha cousa moi importante, porque é viaxeiro nunha época. Hai unha fotografía, por exemplo, aí na que está a piques de sair de viaxe ao pé do avión, e está con unha chea de xente que vai despedilo. Hai ali un montón de xente ao pé do avión que vai despedilo. Claro, iso dá a idea do extraordinario que era viaxar en avión na época. Non era como agora, en que agora parece que cada vez vai ser máis difícil. Cada vez é máis caro que echan máis empresas. Pero claro, viaxar nesa época, no caso de Valentín, ten moitas implicacións trascendentais, penso eu. Penso que aí está unha parte importante do seu traballo, do seu labor e da súa formación, non? Porque a Valentín Paz Andrade permítelle, manter o contacto e, en esa medida, enriquecerse, ademais de todo o que el poida colaborar con
coa outra parte, manter o contacto, dende logo, coa xente que tivo que sair de España, de Galicia, para a Guerra Civil, pero non só todos os intelectuais e políticos que abandonaron Galicia, sino boa parte da intelectualidade española que estaba ciscada por América. El mantén contactos de norte a sur con moitos destes intelectuais. Logo, na parte final, lamentase de que aquí se faga a transición e se poña en marcha a autonomía sin contar con un capital tan extraordinario de políticos e intelectuais que noutras nacionalidades aproveitaron mellor, non? Bueno, pois el mantén contacto con toda esta xente, pero ademais as súas viaxes, o seu traballo na FAO, etc., permítenlle que en cada viaxe manteña reunións e contactos con xente de primeiro nivel. Xente de primeiro nivel quere decir o presidente Perón en Argentina, ou ministros en México, ou ministros na maioría dos países que visita. Contactos con esta xente, pero tamén contactos permanentes cos que supoño que eran a auténtica vanguarda mundial, sobre todo en temas do mar. Estamos falando dunha Galicia dos anos 50. Eu cheguei a Galicia de neno ao comenzar os 60, e o que teño eu na cabeza da Galicia desa época pois é realmente unha pobreza extraordinaria. Non sei, que viña de Venezuela, que daquela non era a Venezuela de Chávez, era unha potencia, e a impresión que daba a Galicia era, bueno, de atraso, de pobreza. Valentín sae fora, e eu penso que o estar fora permítelle ver o que se necesita aquí e facer unhas análises perfectamente lúcidas da necesidade de sermos galegos, pero cara a un mundo de progreso. Dai pode entenderse que este afronte de ideas tan espectaculares como a de Pescanova, que me daba peo outro día, cando me preguntaban que podía quedar de Valentín Paz Andrade agora para decirle aos rapaces ou para decirle a xente. Dicía, calquera que vaya ao frigorífico, polo menos pode ter unha idea de que moitas empresas andiveron un camiño que el veu claro, non? O de ir a buscar produtos ao mar lonxe desa costa escasa que nos tocaba. Nesa medida, pois, convertíase nun visionario que tiña xusto a concepción de Galicia contraria a que se imponía na época, e probablemente se imponía xa moito antes, unha visión contraria á autarquía e ao illamento que propiciaba a dictadura. Xa nos anos 20, coa dictadura anterior, xa fora enviado ao cárcere por manter, en certo modo, esa mesma liña. El era partidario de facer unha liña de ferrocarril que unise Galicia con Europa polo norte, e non a que se propuña naquel momento centralizada de Galicia a Madrid. Claro, a min sempre me pareceu esa unha ocasión perdida, e unha ocasión e unha visión extraordinaria do que podía ter sido a Galicia con un cambio tan elemental. Despois había moitos máis avións de carga, moitos máis barcos de carga rápidos, etc. Pero nese momento
Galicia teríase convertido nunha especie de lanzadeira ou de cabeza de Europa para o que estaba máis cerca de Galicia, que era América, aberta por ferrocarril a Europa. Dar a volta por Madrid está claro que nese momento era a maior perda de tempo. Claro, é a mesma visión que ten co idioma galego. É desde logo un defensor a ultranza da nosa cultura e do noso idioma, pero, por exemplo, en la marginación de Galicia en 1970, el fai unha análise do que representa o mundo da lusofonía e dá os datos precisos dese momento, indicando que a comunidade galego-portuguesa tiña 117 millóns de habitantes de falantes, agora son bastantes máis, claro. Era ese o futuro que nese momento vía para o galego, non? Es decir, durante mucho tiempo el problema se ha encarado volviendo los ojos al pasado, contemplando a la lengua propia como reliquia sagrada para muchos antes que como realidad vivida por muchos más, limitando su campo de vigencia a las villas y aldeas de Galicia, sin conceder la importancia que realmente tiene a su esencial intercambiabilidad con el portugués, ni tampoco a lo que representa la posibilidad práctica de su utilización dentro de la comunidad hablante que se extiende desde el Navia al Paraná. Por certo, que nesta edición do libro, como na anterior, tentamos respetar ao máximo o estilo de Paz Andrade, pero lóxicamente ao revisar a edición fíxose un traballo de homoxenización, de utilizar os mesmos criterios dentro dos que el empregaba en todo o libro, e eu penso que tamén nese aspecto a incorporación de lusismos bueno, a veces de xiros moi persoais que están perfectamente respetados, confírelle un plus a este libro, ¿no? Ese Valentín preocupado por la fala máis aló do telón de grelos que diríamos agora, é o que busca, por exemplo, en Brasil as pegadas do galego en Guimarães Rosa con unha palabra moi bonita, a galeguidade. Bueno, hablamos aí a galecidade en Guimarães Rosa, ¿no? Busca ali no sertán aquelas palabras que teñen cando menos resonancias do galego, cando non claramente, pois, probablemente froito de verbas que foron desde aquí, ¿no? Ese, por certo, o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega. Valentín, como dicía ao comezo, dá para falar de moitos aspectos diferentes. Na política, pois está desde 1919, pois con 21 anos, que preside o Grupo Autonomista Galego de Estudantes na Universidade de Santiago, pois xa ata o momento en que negocia, como decías ti antes, que como lembra Puyol, por exemplo, as condicións da transición co goberno da UCD, que aí, pois, representando a Galicia, mantén as reivindicacións históricas de Galicia, pois, ao longo de todos eses anos
ten unha liña que ven marcada, pois probablemente e moi especialmente pola súa gran amizade con Castelao, que é unha figura que reverencia, unha figura pola que ten unha paixón tal que este libro non está do todo rematado. De feito, a parte que aparece como epílogo non a revisou el e recolle entrevistas gravadas e non o rematou porque houve un momento en que non sei si porque pensou que podía acabarse a vida ou simplemente porque lle apeteceu poñerse co tema, volcouse completamente en facer ese gran libro sobre Castelao, Castelao na luz e na sombra, que é un texto definitivo sobre o seu gran amigo, non? Dedícase en corpo e alma a ese libro e a súa propia biografía pois queda aí un pouco aparcada. Bueno, eu estou realmente moi satisfeito de que este ano poida servir para reivindicar a figura de un home que mantivo unha coherencia ao longo de tantos anos con aquel galeguismo republicano que probablemente o apartou de algúns compañeiros de viaxe nos últimos anos, pero que lle dá un mérito especial o de manter a súa coherencia desde do comezo ao fin. Eu adoito a rematar co poema que abre 100 chaves de sombra, pero quedou un libro na casa de memoria non o sigo, a miña memoria é moi mala, pero en todo caso é un poema que fala de volver á vida, é un poema, entendo eu, que de esperanza e de levantarse sempre en todo momento. Creo que xa que non o trouxen, terán que buscalo no seu libro e lelo, porque é moi recomendable ese libro de poemas, igual que o é moi especialmente porque ten en moitos puntos vigor, perfecta vixencia, as súas análisis nos ensaios e desde logo son moi importantes as súas obras sobre Valle Inclán, sobre Guimarães Rosa ou sobre a xa mencionada sobre Castelao. E xa que non teño o poema, vou rematar lendo unhas liñas do prólogo de Xosé Díaz ao libro, que Xosé Díaz falou moitas veces con ele, a relación intensa de Paz Andrade con seu pai, con Isaac, pois deu ocasión de ter moitas entrevistas con ele e coñecío ben. E bueno, leo isto e acabo despois de agradecer de novo a todos vostedes que nos acompañasen. Agradezo que vin antes por aí a presencia de Paco, que en este libro está ao fondo, que en este libro creo que traballou tamén moito coas notas de Valentín e, bueno, gracias a todos vostedes e o instituto. Dixo Xosé Díaz por aquí: estamos só 24 anos da desaparición de Valentín Paz Andrade e dá a sensación de que neste curto período de tempo o mundo polo que loitou esforzadamente esvaese entre a máis absoluta impotencia.
porque Valentín é, a día de hoxe, un referente icónico da loita por unha Galicia próspera e dona do seu destino. Esa Galicia que todos desexamos e que agora vemos máis longe de ser posible. Por iso é tan oportuno que nesta situación de desconcerto na que estamos sumidos, a Real Academia Galega tivese o acerto de dedicarlle en 2012 o Día das Letras Galegas. Non puido ser máis feliz o nomeamento, pois se hai alguén que nos pode axudar a sair desta situación non é outro que Valentín Paz Andrade. E cita, e acabo esta frase de Valentín: é o momento de pasar da denuncia lírica á construción dun pensamento socioeconómico. Sentencia Valentín Paz Andrade neste libro. Nada máis, moitas gracias. Ben, como sempre, agora convidamos a que se queredes facer alguna pregunta. Si preguntas todos ao mesmo tempo, Creo que teño frío que queren ir ler o libro que é interesante. Carlos, como? máis que unha pregunta, bueno, é unha pregunta ao final, pero é que estou mirando a foto daqui de Paz Andrade. Claro, para os que temos unha idade e nos creamos así un ambiente determinado, Paz Andrade non é que fose un multimillonario que decía Fraga, pero sí que era alguén que en principio cando entras un pouco na figura Tucho decía antes valente e con esa foto medio bolchevique aí me parece un Trotsky ou algo así ao que lees ese libro ou lees o de Castelao, que son os únicos que eu lle coñezo, pero es que era un tipo moi tremendamente forte e isto digo por unha razón que está en relación tamén con algo que comentaches antes. Había un guarda forestal en Bayona que se chamaba Jaime Martínez. Este tipo o prendaron nos primeiros días de agosto do 36 porque foi con unha furgoneta de xente de Canido e de Canido, Panxón, perdón, de Bayona, Panxón a Canido, fixaron ali unha barricada para deter o exército. Aos demais de Bayona non nos meteron en nada por iso, pero a este Jaime Martínez debía caer mal a un tal, ou tiña uns problemas con un tal Jesús Ocochón, que era propietario dun hotel en Canido, que ainda hoxe existe, convertido en un célebre restaurante de Canido, e denunciou. E este Jaime Martínez, que era guarda forestal, sorprendentemente, estamos falando dos primeiros días de agosto do 36. Sorprendentemente, nomea a Valentín Paz Andrade abogado defensor. Primeiro, Valentín Paz Andrade acepta. Segundo, non só acepta, sino que elabora toda unha defensa habilísima, por certo, habilísima, argumentando dúas cousas. Unha, que Jaime, como era de Bayona, e en Bayona non se publicara o estado de guerra, e só se fixera en Vigo, e estaba en Canido, entón, como ainda que estaba en Canido, era de Bayona, non sabía que en Vigo se declarara o estado de guerra. Por lo tanto, non era culpable porque era ignorante da declaración do estado de guerra. É un argumento de peso a hora de defenderlo. Pasan os días, chega a mediados de agosto e comunicanlle ao pobre Jaime Martínez, comunicanlle: non é usted novo abogado defensor porque el señor Valentín Paz Andrade tiene que ausentarse definitivamente desta villa, ou desta ciudad. Claro, despois pedinlle aquí a Xulián: oye, deixe no libro de Tucho, e efectivamente no libro de Tucho aparece que nesa altura Valentín Paz Andrade xa estaba, levaba 2 días cando ven esa asignatura
levaba 2 días xa en Elche. Que era un home tremendamente, lógicamente, un señor que naquela altura, porque en agosto xa estaban as cunetas enchéndose, e el decide, por certo, que ademais tamén é interesante decir que ele sustituye a Valentín Paz Andrade na defensa de Jaime Martínez, moi hábilmente, seguindo os mesmos argumentos que Valentín Paz Andrade, é un mozo que traballaba con Valentín Paz Andrade, que era Xosé Caizán, o pai de María Xosé Caizán, que era alférez de complemento en aquel momento, e despois morreu na batalla do Ebro, que sigue no mesmo argumento que Valentín Paz Andrade e consiguen que Jaime Martínez, en vez de 30 anos de reclusión maior por rebelión militar, le caen 15 anos por auxilio á rebelión por este desconocimiento do bando do Estado de Guerra. Bueno, que tiña que ser un home dunha fortaleza psicolóxica grande. E fora desta cuestión, que era así, pola foto, a pregunta miña era que non falaches nada deste tema. A mellor tampouco... A idea é que leades o libro. No, pero si Paz Andrade trata no libro as súas relacións co que poderíamos chamar o mundo de Galaxia, si as tiña. Hai un apartado no epílogo, hai un apartado, unha pregunta na que fala, bueno, dos galáxicos, sí. Non moi ben. Non moi ben. Non moi ben. Pero esa fortaleza, estaba lembrándome que hai unha foto da manifestación pro autonomía do 77 no Náutico de Vigo, que aí sigue, en ano 77, con toda a forza tamén, soltando o mitin cos brazos abertos. Pois, home, supoño que iso tamén lembrando a xuventude que sempre dá azos. Pero nas negociacións, por exemplo, en Madrid, eu a idea que saco é de que probablemente con outra xente non teríamos nin o que temos. Que, bueno, sabía, tiña os coñecementos, tiña a enerxía e a presencia dun vello galeguista republicano que non esmoreceu. Entón, supoño que iso nos deu aí un plus. Este libro, como digo, son basicamente unhas memorias. Eu creo que é un personaxe a estudar a fondo polos historiadores, porque aquí faltan moitas cousas. Na presentación en Vigo, por exemplo, unha das persoas que estaban ali era filla do conservador do museo, creo lembrar, do museo do Viñones de León, e dicían, que le contaba a seu pai, que se salvaran moitos cadros grazas a él, cousa que aquí non contou. Bueno, hai figuras do galeguismo que claramente salvaron a vida, algunhas que non están aquí pois pola súa interpresión. Eu creo que bueno, que aínda habería moito que estudar e moito que contar, sobre todo porque as accións hai que situalas na época. Non é o mesmo ser autonomista nin independentista hoxe no ano 76 ou 75 que selo no ano 50 ou selo no 36 ou no 39, que as bromas no 39, bueno, cando un defendía unha postura que non era de adicto ao réxime, xogábase moito máis que un posto de traballo, que
unha selección, non sei, que se xogaba o equipo directamente, e non só dun, senón do entorno. Eso sabedelo perfectamente. Bueno, moitísimas grazas a todos. Gracias.